tal, señoras e señores? 6:25 da tarde, o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos moi pendentes tamén dese discurso de Carlos III en calquera momento poderá sair, así que nós estamos aquí en directo cociñando e cando sexa poñerémolo. E sempre decimos que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa, que nos enviades moitísimas receitas, pero os cociñeiros... Os cociñeiros, xa os poñemos nós, que pasen, por favor. E un aplauso para eles, Xulio Mato e Merche Rodal, un aplauso. Para. Stop. Que? Para, como que Xulio non está? Xulio non está. Xulio non está. Xulio non está. Compañeiros, a ver, espera, compañeiros, sabedes algo de isto? Por que non está Xulio? Que pasa aquí? O sea, a ver, cale. Ai! Ah. Hola, boas tardes a todos. Sí. Nada, Cañota, que te va a rir, que me esqueceu avisar que non podía ir. Ah, pero vaya, bueno, detalle. Mándanos un compañeiro que vai facer super ben. Nada, Merchi, dalle caña. Que máis? Pues nada, que nos vemos lunes, ¿vale? Veña, chao. Detalles, anécdotas. Olvidouse de avisar de que tiña que vir ao programa, ¿eh? Xa. O sea, pero polo menos deixaría alguén, non? O sea, non sei. Vale, mira, que entre o colega de Xulio. Veña, ala, un aplauso por él. Oh. Carlos! Boas tardes. Espera. Tienes Carlos Parra. Sí, señor. Señoras e señores, este señor que están vendo aquí ten un castelo. Bueno. ¿Qué? Traballo nun castelo ou exploto castelos. Se tuvera un castelo, estaba ahora mismo en Inglaterra. No, pero escoita. Sí que é verdad que ti tes un restaurante nun castelo. Sí, señor, no castelo de Maceda. Buah. E vas vir cociñar ou a voltas co prato. Me mandaronme pequi e eu viñe. Bueno, vale, pues, que maravilla, por favor, colócate aquí na túa mesa, Carlos. Xa que Carlos está aquí, temos que ver cal é a receita que temos no día de hoxe. Tás curiosidade? Pois moitísima, porque non sei por onde van os tiros. Pois imos ver que é o que nos trae Pepa de San Cibrao. Son Pepa de San Ciprián e traio-vos a receita da tarta de uvas. Vamos a empezar por facer a masa. Isto, amasámolo, ata que esteña ben mezcladiño, agarrámolo na nevera durante unha hora. Estirámolo e xa está, metémolo no forno a 180 grados. E, mentres tanto, facemos o recheo. As noces, tostámolas, batimos no vaso e botámoslle azúcar para facer un praline. Abrimos o forno e poñemos o praline por riba da base, cubrímolo todo de uvas e outra vez ao forno, ata que acabe de cocer. E queda espectacular. Ai, Dios mío, uvas... Uvas, por fin chegou ese día neste programa. Por fin temos uvas, de verdad. Podo comelas, non? Home, claro. Non creo que lle importa a ninguén que as coma. Tempo de vendima. Ai, Pepa propón algo que estamos no tempo. ¿Sí? No tempo de vendima. Además, ti eres Carlos Parra. Graciosísimo, o presentador do programa, Carlos Parra. Mira, esas son da Parra, eh? Son da Parra, non? Hombre... O sea, este son da Parra, además, que se chupan así. Bueno, ela propón unha torta... de uvas, pero sí, vos que ides facer? A ver, Merche. Eu vou empregar Estamos coitando a alguén por aí atrás, verdad, que fala en teléfono. Non pasa nada, non seguimos con oso. Que vamos facer? Eu vou a empregar estas uvas e vou a facer tamén unha torta de uvas. Ah, bueno, va a ser giadiña. Sí, home. Vale, moi ben. E ti, querido Carlos? Pois eu vou a facer algo máis sinxelo, pero máis metido na vendima, que é unha costela de vendima. Eres... digno sucesor de Xulio, porque Xulio nunca lle fai caso ás receitas. Entón, ti tampouco. Pero vai ter uvas. Vai levar uvas, claro, pero vai ser unha torta. Torta Merche, que é. Vale, cales queres, que uvas queres? Veña, deixo xo escoller. Pois mira, vou a coller estas... Ai, esas. Estas... Ai, orme. Esta parece... merenzao... Que é? Boísimas. Que son? Tu xa verás ao final. Uvas. Vale, uvas. Estas son uvas. Uvas boas. Tintas, boísimas. Pois veña, ala, pa o teu lado e ponte a cociñar. E ti? Vou tamén, non? A cociñar. Que vas facer a torta, non? Unha torta. Escollo estas. Escolles estas. Vale, pois mira. Teñen unhas uvas maravillosas, temos un programa espectacular. Imos comezar, mentras tanto, con Carlos, que é o novo. A ver que nos conta. Carlos, veña, que vas facer? Contanos. Pois o que vos decía, unha costela de vendima. Vale. Sin xelo, pero... facías incluso ali na viña, cando se iba a vendimiar. Ah. Ali eu recordo nas viñas do meu pai, en Villamartín, onde íbamos a facer a vendima por estas fechas, e como é tan básico, facías o lume,
e facíamos ali a comida. Por veño. E comíamos de quente. Por dalle. Vale, pois vamos a empezar. Veña, vamos alá. Por certo, recordarlle a xente da casa que pode chamar, ao programa. Tedes aí o teléfono do programa, chamade. Facedes cociña coas uvas? Pois querémoslo saber. Contádelo aí, 664-483-419. E recordarlles tamén que, se non sabes, nós repartimos cartos, Carlos, neste programa. Somos así, repartimos 50 euros dunha vez e 50 do outro. Somos así. Gústanos, dar diñeiro. Queres que che prenda o lume? Dalle, sí. Cal, este. O mira, sí. Subimos así, a canto. O 4,5. 4,5. Aí está, 4,5, clavado. Vale, entón, primeiro, veixo que estás cortado. Pam, bueno, pam, xa temos a costela cortada, botamos o aceite de oliva, aceite. O cazo sempre co buraco para arriba. É importante. Importantísimo. É importantísimo que o cazo este co buraco para arriba, sí, sí. E ora, cando quecia o aceite, imos a dorar a costela. Entendo que só lle botas un pouquinho de aceite no cu, non da pota, sí. Nada máis. Así un pouquinho, sí. Xa está, vale. Sí. E, mentre xa vou ir cortando as verduras. Perfecto, ti a vai llegar. Se colle esta temperatura, porque isto tan moderno. No, sí, no castelo sí. Temos lume ainda. Tedes lume ainda no castelo? Claro, sí. Hombre. E tedes lareira? Estuve aí torcerando. E tedes lareira? E lareira teño fantasma, ali temos de todo. De todo. Que verduras vas cortar? A ver, veixo que tens a unha cebola. A cebola e o allo. Vale, pois dalle. Xa, chico, ali non ibas a levar toda claro. A frutería do supermercado. Non sei se era a cebola e o allo, que o... Bueno, a Santísima Trinidad, que é allo, cebola e perexil. Vale. Estemos aquí. Patía a Santísima Trinidad. É, nada máis, da por cocina, dalle. Sí. Por dalle. Eu quero ver. Ei, ei, ei. Mira. Vamos a ir cortando. Vedes, vedes. A cebola, si tamén en Juliano, si notas moitísimo. Eu sempre vas a cortar a cebola, non é moi fuerte. No, porque además choras, non? No, porque eu son autodidacta, non pasei pola escuela cando empecé na cocina. Sí, señor. Mirad, autodidacta e até un castelo, Si chego a estudiar cociña... Entón, que tens? Un ministerio da cociña. Porque, mi madriña... Vale, vale, entón, picas a cebola, picas as cebolas, neste caso unha cebola... No, dúas cebolas enteiras. Dúas, sí, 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 porque máis vai nos axudar a que ablande a costela que se cociña antes. Vale, por veña. Temos así cortada en juliana. Vale. E vas dando. Meto o dedo a ver se que cebo... Sí, home, vou meter o dedo. Isto xa mo dixo Xulia, no, paso. Mete o tío, mentre tanto vou ver que fai, Merchi, ti vai dando. Moi ben, eu acabo aquí de picar a cebola. Ti dalle. Teño aquí medio vasiño de leite, que estaba aí, e púsenlle chocolate branco. Estou derretendo o chocolate branco, no, derreter no? Estou me derretendo eu ca túa receita. Atención, Porque aquí Merchi vai facer unha torta de uvas e botoulle chocolate branco. Atención, sí. E aquí vou facer un xarope. Vale. Teño medio vasiño de agua, voulle botar dúas culleradas de azucre. Ajá. Viño doce. Vale. Vamos a botarlle todo, veña, penso que quedaba. Vale. E as uvas. Moi ben. Vanse facer aí a lume maino, 10 minutiños como moito. Maino, lume maino, gustou. Lume suave. Gustoume a expresión, Sí, sí. Vale, entón, quero que me vayas contando un pouco os ingredientes, porque, claro, aquí non nos dixeches. Por vale. Un lado tes o leite no. Con ese chocolate branco que se está desfacendo, isto por un lado, e por outro lado... As uvas como... en xarope. En xarope, non? Sí. Botaches un pouco de agua, azucre e as uvas. E viño, é verdade, e viño. Vale, vale, vale. Unha torta fácil, parece. Moi fácil, porque sabes que a base incluso as... é mercada no supermercado. Vale. É un base de biscoito mercada no super. Vale. Que vai a ser a que poñamos aquí no molde. Claro, para un día de apuro, chegache de repente claro. Alguén á casa... Que é moi doado de facer na casa, pero mira, tamén se o mercas é unha cousa claro. Menos, sabes? Vale. Esa vamos a enchoupalo despois neste xarope. Imos poñerlle a cremiña por riba con ese chocolate, moi, moi. Co leite, co queixo crema, iogures... Yogur. Leva todo o necesario para gañar. Efectivamente. Porque ademais ti és amiga de Carlos, non? Xo coñeces sí. De antes. De moitos anos, pero xa. Aquí hai... Vai haber pique, vai haber pique. E temos que saber que é o que opina a nosa convidada do día de hoxe. Que pase, por favor. Pepa de San Cibrao. Un aplauso para ela. Hola. ¿Qué tal? Benvida, Pepa. Ven allá. Ven allá, aí está. Pepa de San Cibrao, pero que vive en Curtis. Correcto. Levar dous anos en Curtis. Sí. Eres casi veciña miña, que eu son de Arzúa. Casi. Casi, certo. Bueno, vamos ver que é o que fai Merchi, porque ti propoñes unha torta de uvas. Sí. Ela respeta xa un pouco. Bueno. Él no, pero ela respeta. Vale, vente hasta aquí. A ver, Merchi, contenme. Mira, estou derretendo aquí o chocolate branco cun pouquiño de leite. Ajá. E por aquí estou facendo un xarope para enchopar o biscoito. Vale. E esas uvas despois vou nas empregar para adornar a torta por riba. Vale. Como recende xa o chocolate branco, sí, verdad? Sí, sí. O xarope, ademais, que leva viño doce. Sí, tamén. Ah.
¿A ti gusta el chocolate? O blanco menos. Ah, me gusta más con leite, pero... A ver. Mal empezamos, Mal empezamos. ¿Pero queixo, queixo, gustache? Sí. Si no te gusta o queixo, sí. Viviendo un curtis, mima. Sí, sí, mima. Mátante. Bueno, pues vamos a ver si Carlos empezó mejor, porque ahora de momento con chocolate vamos a caer. A ver. Carlos Parra. Hombre, mal, mal no me empecé, pero próxima vez si vuelvo algún día traigo un camping gas, porque yo esta no nada. Digo yo vengo punto. Pero es que todo el mundo se queixa de vitro cerámica. Es la tecnología. Pásate con a mí, amigo. Mira, ves como me entiendes, hombre. Eso pasa ya todo el mundo aquí. Cuando llega, el primero que se queixa es de vitro. Porque son de última generación, claro. Claro. A ver, contalle, Carlos, que es... Me cago se pega. No me mates, son. Pongo a ver qué vas, tampoco me estás que matar. Ponle un poco de aceite, ponle un poco de aceite. No, está bien, no fue nada. Fue más un teatro. Bueno, ya estemos dorando a, vale, a costela, que quede churruscadita. Vale. Mira, por aquí se va a ir cogiendo cor. A vale, porque no, no le explicamos a Pepa que esto es una costela de vendima. Claro, Pepe, eu non son tampouco moito de dulces. Xa. Ajá. Eu son máis de salado. E isto é unha costela de vendima que incluso se facía, cando se iba a vendima, pasabas todo o día na viña. E levabas unhas costelas, se facías ou nunha perola de barro, ou pues, nunha... Sí, sí. Facías el lume, e despois comías ali. Pois, pues, bueno, é un plato que, inda coco máis morno, tampouco... Que está ben. Xa veréis. Que te parece? Tamén pode sair ben. Eu faigo algo parecido con coello tamén. Ah, sí. Pero con uvas tamén. Con uvas tamén. Non está mal traída, eh? Pois, pues, como teñas coello coello na viña... Non está mal traída para o programa, eh? Tampouco, facelo con coello, ves? Sí. Bueno, Pepa, xa ves como está marchando isto? Vale. Vou pedir que te sentes na cadeira dos sufridores e despois chámote, vale? Ok. Veña, un aplauso para Pepa de San Cibrao. Carlos, neste programa chama a xente da casa para falar ben ou mal dos cociñeiros, eu non sei. As miñas chamadas que non as pasen. Pois mira, pois creo que teño unha por aí, a ver. María, de Lugo, que tal? Boa tarde. Hola, que tal a todos? Boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Vale, ti eres de comer moita uva ou non? Son, pero teño que dicir que son máis de outras froitas, eh? Ah, por exemplo... Pero son de uva, sí. Por exemplo, que froita che gusta? Ai, pois mira, encantame a laranxa, a piña, o plátano, moitísimas. Pero teño que dicir que a uva gústame, pero non é das que máis. Moi ben, María, tens que vir un día ao programa, eh? Pois mira, se non fora porque traballo, iba encantadísima. Pero mira, escoita, que é o traballo podendo vir ao Voltas co Prato? A ver, pa que vas traballar? Xa, claro, pero xa falaría así con meu xefe. No, bueno, eu falo, si queres. Bueno, si tens un mau cun día, vente por aquí, vale? Vale, veña, perfecto. Un bico, mándalle un bico, aí está. María, un bico, adiós. Palugo. Adiós, María. Chao, chao. Adiós, adiós. Chao. Carlos, veixo que estás xa marchando, que dicías antes, non? A cebola... A cebola, voulle botar os allos... Vale. Xades, que maravilla, sí. A Santa Trinidad, como chamabas ti, a Santísima Trinidad. Trinidad da miña cociña. Vale. Ai, o cebolla e perexil. A pochar. E ahora que vai a cociñando... xa está. Pochando e dorando. Mira, por maravilla. E seguías apañando cestos... E seguías facéndose tranquilamente. Pois, mentre se fai, vamos ver que nos conta... Merchi, veña, que se paga. Merchi, querida, como estás? Eu estou moi ben. Xa teño o xarope listo, coas vale. Uvas. Queres por algunha uva ou xarope ou algo? Non, de momento vámoslo deixar así. E teño a crema de recheo case vale. Lista. Aquí está o chocolate derretido co leite. E tamén lle botei dous yogures naturais sen azucre. E botelle tamén queixo crema, 250 gramos. Que boa pinta cremina. Ten eso, Merchi. Mira, non somos moito de uva, ti máis eu. Ti máis eu, sí. Galicia... Que? A ver. Galicia, que? Uva sí ou uva non? As uvas dulces aos gallegos encantanles. Uvas de Alicante, nada máis. De Muscatel, é a mellor variedade para poñer ca carne. Uf, non sei las clases, las categorías, non lo sei. Unha uva que aguanta moi ben a un cociñalo, a daqui non aguanta. As uvas están moi boas, incluso co conexo, sabías? A veces sí, a veces non. Donde este o dulce que se quita a carne e todo o demais. Sí, hombre, sí. Uvas, bueno, creo que en Navidad. Tolón, tolón. Como non sea unha Macedonia, non se me ocurre. Migas, migas manchegas,
añadiéndole uvas. O con eso vaya muy bien a uvas. Para, por favor, no me tole mal. Al apaño todo de botella de todo un poco. Se ponen un poco a sofreír y después, cuando están calientes, se echan las migas y unos ovos fritos. Cru, uvas con queixo, creo que no las sé hacer de ninguna manera. Una cosa hay que aprender nova también. Está uno a morrer, está a aprender. Parecenme bien, sí. Merci, ti tes par na casa, tes viñas o no? No, tiña, pero xa non teño. Meca, é que costa mantelas, eh? Sí. Pero dan tanto froito tan rico. Moi rico. Boa, que rico está. Veña, como imos? Teño aquí un sobre de callo para facer, para callar esa crema e que quede unha torta, imos empregar un sobre, que imos de... É unha torta fría. Sí. Entón, ás veces empregamos xelatina e outras veces empregamos este callo, que lle dá así un sabor máis láctico. Claro, isto, isto vai ter que ir a neveira en algún momento. Sí, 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 sí. Claro. Es máis, 4 horas. Tes tempo, temos tempo, bueno, vamos de pedir aos de Hora Galega, que empeza o lunes, que nos den a súa hora tamén, non pasa nada. Mira, hai que desfacelo no leite frío. Vale. E botámolo agora. Porque así non calle. No, así, no. Ten que ferver dúas veces. Doble fervedura. Doble fervedura. O sea, non é que lle falte unha fervedura. Faltan lle dúas. Necesita doble fervedura, atención, eh? Que xa é curioso, eh? Hai tortas e hai xente así. Sí, hai xente e hai tortas. E despois estamos ti máis eu. Bueno, pois mira, que ferva... Ferve, aparto, volvo a poñer, volve a ferver e xa teño. E métela no molde. Sí. Pois veña, a ver que nos conta Carlos Parra. Dono dun castel. Bueno, dono non, pero como se fose dono, casi, prácticamente. A ver, bueno, isto xa vai collendo cor. Vale. Yo ahora estoy quitando, aquí estou quitando os vagos da, do sí, racimo. Estás facendo o traballo máis laborioso. Sí. Pero me verás dicindo ahora, si yo vou a quitar as pepitas e a piel, porque vamos, si nos no, a abuela no, Castora no, quitándolle... Eso é fatal, eh? Fatal, eh? No, no, no. Moi bien, menos mal que coincidimos. Eso é como a xente que lle quita a codia ao queixo fresco. No, non se lle fai ao queixo fresco. Bueno, depende que parte do queixo. Home, claro. Eso sí, pero... A ver... Bueno, témolo xa máis ou menos organizado. Claro, uva... A uva está claro, pero que viño lle botas? Porque o viño... Pois mira, vou lle botar un Mencía, porque eu son do barco de Valdeorras. Entonces, en honra a miña terra, e ora que son as festas do Cristo, vamos a celebrarlo con Mencía. Pois mira, vamos ir coa pregunta do programa, que me apetece. Ademais, vou na facer no teu honor. Que che parece? Eu encantado. Encantado. Pois, señoras e señores, que viño, que tipo de viño lle bota Carlos a súa receita? Acabo de dicilo, tampouco... Na, a xente está atenta na casa, sabe perfectamente o que é. Que tipo de viño lle bota Carlos á súa costela? 664-483-419. Chamade, porque hai 50 euros en xogo. Vai volos dar ele, non eu, vai volos dar ele. É así, chamade. Tenho compañero seu. Dálos dar ti, tens que sacar do peto e paf. Así, Non, non. Que pasa con esta costela agora? Esta nada, agora xa está. Que poche un poquinho máis a cebola, non ves? Sí. E despois, cando este xa dourada, xa lle botamos o viño. O viño, aí vai, aí vai. Aí vai. O viño, que viño é? Mencía de Valdeorras. Ah, vale, vale. Por si non quedara claro. E da que, fíjate, cando eu era pequeno iba a Vendima, ele había moita garnacha. A garnacha é unha agua roja, negra, que daban xas maus. Que ensangrentadas, sí. Sí, señor. De esa uva sacaron lo de la sangre de Cristo. Merci, que ves aquí? Bueno, que lle vaya o alcohol. Botamos un pouco de caldo que trouxen de aquí... Pero o que lle vai o alcohol? No, o alcohol vai seguir todo. Sí, pero dixetes o que lle vai o alcohol ou botas xa? No, vamos a ver, vamos a explicarnos. Xa está fora o alcohol, agora botamos un pouco de caldo. Vale, de que é o caldo? Nada, o caldo fixino con un par de osos de coche, un par de osos de polo, unha cebola, unha zanoria, e plus. O caso é que sexa caseiro o caldo. Caseiro. Importante. Home, trouxen eu no... No coche. Escuta, ahora esto temos que deixar cocer. Vale. Que vaya ao seu ritmo, uns 25 minutos máis ou menos, e xa teríamos o plato listo. Vale, pois mira. Estaríamos falando da 12:30 unha. 12:30, hora do vermú. Dos obreiros. Hora do vermú. Esos señoritos, os obreiros. Eu é que o vermú respeto. Claro, sí. Pois ti sigue cas uvas, eu vou xunta a Merchi. Vale, vou quitando aquí. Veña, sigue ao teu. Merchi, a ver, querida. Xa ferveu, mira como cambiou, eh? Xa está máis cremiña. Xa está cremiña, sí. Mira. Está cremiña, velo. Cremiña, cremita. Mira. Veña, vamos montar isto. E aquí collemos o xarope que teñen as uvas e enchoupamos o biscoito. Vale. Que maravilla. Aí. Oh,
Crema. Crema. Oye. Voto. Perquemos, sí. Uy, si fieste de mí. Mira, asuda os cámaras. Mira. Mira. A crema que levo chocolate, o leite, o queixo crema e os yogures. Vale? Sí. Que rico, E o callo para que despois quede... O queixo crema cheira moito, verdad? O sea, dá olor. Mola. Sí. Mola. E aí, agora collemos estas uviñas... E non xas vai trajar? No. Ah, non. Está todo pensado, está todo pensado. Unha torta espectacular, Feita en nada. Nada, non foi nada. Fíxela en nuns minutos. 10 minutinhos. 10 minutos. Mira, ves, ademais as uvas non se enterran. Que moitas veces hai problemas que se enterran, atopas para ir polo medio cousa e distí. Pero isto... Que? Ai, Dios. Pepa, mirada, que era... Pera, Pepa! Que? Ven aquí. Corre como unha flecha, Aí está, Pepa do Sanci Bravo. Corre de gaña. Batendo os 100 metros lisos. Mira como mola, mira. Pom. Mira. Sí. Como se empeza a callar. Eran moradas, pero mira, ahora están casi blanquiñas, Mirache, cando... Ah, non le queres quitar esa... No, foi así. Mira, non che gustaba o chocolate branco, ti, moito. Non me gusta moito, pero sí que me gusta. Pero cheire, xa verás como cheira máis a queixo crema. Cheire. É verdade, sí. Ves? Sí. Ti tes cativos ou cativas? Teño. Tes cantos? Teño tres. Como que tres? Tres. Pero ti tes moitas tortas que facer, entón. Xa ves. Ti, mi madriña, E ademais gustan. Que traballo. Bueno, pois mira, xa tes a receita, Sí. Está rapidinha. Se gaña, podes ya regalar. Vale, se gañas, vale. Podes ya regalar. Tamén podo regalar ya se gaño. Claro, se gañas ti, por eso. No, ao revés. Que hai que facer? Vale, que hai que facer con isto? A neveira. Veña. 4 horiñas. 4 horiñas a neveira, Máxia televisiva. Pepa, vai pa a neveira, Vale. Mira que neveira temos, mira que maravilla neveira. Pedazo de neveira, Pechamos. Ya, cando pasen as 4 horas, quero que sone o pavo. Vale. Ese pavo. Pepa, por favor, vai á túa cadeira. Un aplauso para Pepa de Sanci Brao. Creo que temos unha chamada de concurso, entón vou ir contigo. Mira, a ver, Ricardo de Vigo, que tal? Boa tarde. Moi buenas. A ver, buenas tardes. Ricardo, nós somos xenerosos e queremos che dar... Carlos é moi xeneroso e quere che dar 50 euros. A ver, falla a pregunta a ti. Que tipo de uva lle botei... De viño. O sea, de viño, bueno. Que tipo de viño lle botei a este plato, a este guiso? Mencía do Barco. Correcto! Muy bien. 50 euros, moi ben. Vale, sí, parabéns, señor. Ricardo, por eses 50 mando euros. Mando por WhatsApp, Ricardo. Bueno, mando un bico gigantesco, vale, Ricardo? Muy ben. Veña, e 50 euros. Igualmente. Chao. Bueno, este guiso está, non? Témolo xa, vamos botarlle as uvas. Ajá. Pa que suden un pouco co guiso. Vale. E xa, co calor do guiso... Viches como reduciu, o sea, de todo o que había, viches como reduciu a cebola, todo os líquidos todos que lle botaches, o mencía e demais, o caldo, baixou moito. Ti, mentras traballas, comes. Sí. Gustaban as uvas. Hai que probar o material, amigo. É verdad. Así estaban malas. Ben. Vale. Pois mira, mentras vos recolledes, limpades ou facedes o que tedes que facer como vos cociñeiros que sodes, eu voulle contar a Galicia 4 cousas sobre as uvas. Vale, Carlos? Vale, moi ben. Ben. Maravilloso. Porque cando chega esta época do ano, a case todos nos acordan as uvas. E, por suposto, hai moitas máis cousas que nos acordan. Eso é. O seu viño, por exemplo. En Galicia, temos moitísimas variedades de uva. Temos unha gran variedade de tintas e de brancas. E se queredes cifras, teño unhas poucas. No país temos uns 17.000 viticultores, preto de 500 adegas e 5 denominacións de orixe. Así que, como vedes, hai moitos motivos para presumir. Obviamente, tamén son estupendas para poñer na mesa, cun pouco de queixo ou para acompañar cunha lambetada. Nestas datas... Atención, van aparecendo moitas variedades nos mercados, así que convén aproveitar e levar algún acio para a casa, para comelas. Nunha torta, en marmelada, cun xeado ou con biscoito están deliciosas. E sí, tamén quedan boísimas acompañando as carnes de porco ou de polo. Todo é animarse a probar. E para ir de festa, que sei que sodes moi trouleiros, tomade nota. En 10 días celebran no Sabiñao a festa da Vendima, 17 e 18 de setembro. Animádevos, que ir á Ribeira Sacra sempre paga moitísimo a pena, teñen non só uvas, teñen todo espectacular. Ah, o pavo!
Merchi, hay que ir a Neveira, hay que ir a Neveira. A ver. Pasó, ay, a tele é maravillosa, é por eso, eh. Por eso a tele, mira que 4 horas pasaron, eh. 4 horas pasaron en nada. Qué maravilla. Oh, mirache. Qué maravilla. Mira, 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 saca ahí, saca ahí, saca ahí, saca ahí, vámonos a ver, vámonos a ver. Saca ahí. Con cuidadín. Mirade. Unha tarta que leva chocolate, queixo crema, uvas, biscoito, leva de todo, vaina cortando porque vai vir agora a Pepa a probar. Vale. Vale? Vale. Veña, vamos por Carlos. Carlos, contanos. Pues, veña, vai emplatando por aí, mira como quedou. Pois pues isto xa está, mira. Vamos mira. A poñer aquí este gachillo de costela. Que maravilla, que maravilla. Pepa, vai te vindo. Vai te vindo, que te... é mellor que vayas vindo. Porque mira, mira, mira. Mira, pintón, mira, mira. Mira, mira. Sí, llora. Buah. Boa. Botamos de... Boa, boa, boa. E imos soltando a pregunta xa. Dos outros 50 euros. Quen cociñou hoxe a torta? 50 euros en xogo. Quen dos dous? Veixo que Carlos non ten unha torta, polo tanto, a torta quen a ten? A darlle voltiñas na casa, eh? A voltas co prato e a voltas ca testa. Isto é así. Vale, unha vez que tes empratado, xa sabes que tes que leválo pa ali. Vale, porque vai probar. Veña, Pepa, vente para aquí. Ai, Dios, que ben, vas ter primeiro plato, segundo claro. plato e postre. Ponte aquí, aquí arrimadinha. Aí está, este é o plato que che trae Carlos. Mira ben. E o plato que vai traer Merche. Ten boa pinta. Meu madriño, eh? Sí, sí. Meu madriño, que tes aí. Pero como me vou poñer? Como te vas poñer? Bueno, pois, Pepa de San Cibrao, hoxe temos a torta que fixo Merche, con queixo crema, espectacular, con ese biscoito, as uvas, levaba tamén chocolate branco, quero recalcalo. E polo outro lado temos a costela, que fixo o viño, e ademais, con uvas. Tens que probar os dous platos, vale? Vai probando os dous, porque nós imos repartir cartiños. Vale. Cando queiras, que aproveite. Bueno, que tal, Carlos? Ben. Ben, a ben. Que? Sí, sí. Sí. Compre, sí. Como se estuvera no castelo. Como se estiveras no castelo. Sí, sí. Como bueno. Ah, dadelle un coitelo, sí. Dadelle un coitelo. Aí. Mira, sempre... Fui no colle a camao. Sin presión, pero tens un minuto para probar. Vale, vale, tranquilo. Sin presión. Como moi ben. Vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Robert, que tal? Que tal? Bueno, vouche dar cartiños. A ver, quen fixo torta hoxe? Afiso Merchi. Perfecto, 50 euros para ganador. Bravo. Un bico enorme. Chao. Igualmente, chao. Chao, chao. Bueno, Pepa, dade más maus. Temos que rematar, pero, Pepa. Pero. Proba aí. Me dá tempo de probar. Espera que se vais a atragantar a Pepa, a muller. Pepa, quen crees que vai gañar hoxe? Quen ten que gañar o a voltas co prato a pesar desta presión que te estamos metendo? Quen fixo para ti o mellor prato dos dous? Para o meu gusto personal, gusta máis a costela. Carlos! Xenotísimo! Un aplauso! Nos, Carlos, felicidades, moitísimas grazas. Nos marchamos, mañán hai máis, non, mañán non, o lunes hai máis a voltas co prato. One is two, and if this world could be with you, what a wonderful world this would be.